por a presentación. Boa tarde, benvida. Xa me dixeron que estamos esperando a que cheques do fútbol. Entón, xa me presentaron, muchísimas gracias. Eu quería agradecer, así, xa que pasemos tempo, pois aproveito e agradezo. Quería agradecer o cuidado destes ciclos, porque mira que recorro Galicia, de cabo a reo, de feito hoxe por a mañá debía ter estado en Jarco, pero a miña compañeira puxo se enferma e non fidamos ir. Pero houve moitos sitios, a moitos grandes, pequenos auditorios. A semana pasada estuve no auditorio de Narón. Esta semana estou aquí de verdade. E non todos os sitios se coida tanto a xente. Entón, eu queria dar un aplauso grande á asociación, porque dá justo vir así cosas. E así que, por favor, sabedes que é? Escoito por aquí. O que? Ir á Mili, efectivamente. Fixaste la Mili? Cantos anos? 18 meses. Das 8 meses, non chegaste aos 3, porque daquela eran 3. Pois, hubo unha familia que tuvo 7 fillas, todas mulleres, e cando isto acontecía, se tiña 7 fillas, todas mulleres, non lle quedaba outra máis que ir ao patriarca, a Ascendida del Rei. Entón, o patriarca desta familia non estaba moi contento con aquela cousa que lle acontecía, con aquilo que tiña que facer. Entón, apareceu súa muller, unha e outra vez, bueno, víanse todos os días, e cada vez que había a aparecer pola cociña, decíalle: "Rebentes, Caterina, rebente o teu corazón, de 7 meses que pariches, ningún che saiu varón." Porque, como ben sabedes, as persoas gestantes teñen a capacidade de escoller o que as criaturas traen entre as pernas. Daquela, aquel home cada vez que vía a súa muller dicía daquilo de "Rebentes, Caterina." A máis nova das súas fillas, unha rapaza espelida, unha rapaza valente, digamos, unha rapaza empoderada sería a jura. Unha rapaza como moi espabilada, díxolle a seu pai: "Cale, mi padre, cale, non bote tal mal disco, que hei de servir al rei entre Francia e Aragón." E así o fiz. Entón, Xantiño máis ela máis Xantiño, Martoxón e Xantiño fixeron unha amizade desas caradas. Unha amizade desas que quedan para toda a vida. Polas noites, cando chegaban á habitación, botaban os contos, ás veces ainda cantaban unhas coplas, ela era moi boa cantadora, e cantaba. E así, e foi se fraguando unha amizade forte, unha amizade, pois, importante para os dous. Pero, o Xansiño tiña unha pena, e cada vez que ia para a casa, e lle falaba de Martoxiña a Ana, e dicía: "Ai, mi madre, sabe Martoxón, que xa lle falei del varias veces?" E dicía ela: "Sei, non falas de outra cousa." Pois mire, sabe o que pasa, mi madre? Que eu creo que os ollos de Martoxón de febra son, que de varón non. Ai, nuestro señorillo preferido, o que lle acordou a fora. Mire, vai facer unha prova. Si, meu filho, apunta, que ti non ten moita memoria. Apunta aí, o primeiro día que vaiades coller as versas que dixastes que tiñades enfrente na leira esa que vos mandan ir apañar, ti fixes. Si colle as versas con xeito, que será? Que será? Muller é. Fixo que non está listando cos pluses, Se colle as versas con xeito, muller é. E se as colle eito, moi ben, moitas gracias, estás tímidas ainda. Pois, chúmbate, echamos por el Martoxón. Aquí tenes que axudar, que por xente só. A ver, a mí dixeronme que maladaras eran xente fuerte. Vamos alá. Saca la roupa, chúmbate, echamos por el Martoxón. Perfecto, moitas gracias. Entón, chegou o día de ese calor, era un 1º de maio, ademais, como era o día do traballo, non tiñen que traballar. Bueno, non sei en que consiste moi ben servir al rei, se cada pode nos ilustrar. Nada, pouco máis que isto. Andar así agachados, pouco máis. Bueno, o caso foi que chegou o 1º de maio, e foi un 1º de maio de calor. Entón, o Xansiño dixo: "Esta é a miña." Entón escolleu o Xansiño e dixo: "Ai, mira unha cousa, fai unha calor que non se ten, Ai, sí, e chegou a verdade, podíamos ir ao río, tomar calquera cousa."
E dixen, pois sí, era unha boa idea, porque o calor que vai, poñemos un pouco as pernas ali ao río, no mollo, ou metemos os dedos. Bueno, si xa vamos vendo. Entonces, foron empezando a outra historia, daban uns pontos, uns cantos de cápsula, e cando chegaron ao río, Xansiño tiña xa o que tiña que facer, sabía tanto que tiña que facer. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. E xusto nese momento, quen apareceu pola porta de onde foi? Grazas. Xansiño. E Xansiño veu a todas aquelas mozas ali, a coser e a cantar, e pousouse así, como un buallé na porta. E entón, Martuxiño ao velo puxose moi nervioso, porque además Martuxo ou Xansiño coñeceuna no mesmo momento. Eran ben parecidas entre eles, además iban seguidillas. 9 meses de embarazo, dar a luz, pouco máis, pouco de lactancia e veio outro. Porque era como, uxe, que hasta os 40 adiós. Pois non, aquel era rápido. E entonces, collía, e ela estaba a mirar para ele para ela para ele para ela. A Martiña veu a porta de onde polla, puxo un café con leite, un borcado de bica que había que acababa de facer ese mesmo día, e dixo aquí as cousas xa están listas, e mellor será falar. E creo que a mesma cousa son. Moitas gracias. Conocían? No, a mí me encanta este conto porque parece que na tradición sempre nos fan entender que todo é como super estereotipado e que os roles de género están super marcados e tal, e resulta que se te pode un pouco ajustar na tradición tamén hai estas cousas. Entón, por iso me gusta moito traelo, porque parece que agora somos as máis modernas de todas, pero hai cousas que existiron toda a vida. Agora vou vos a contar dunha das Pilares, concretamente de Pilar Pablo. Me gusta un conto, nese momento, naceu unha mesada. Xusto nese momento, ela citoume, daría 3 días, na súa casa. E diante dun plato de ensaladilla que acababa de facer, en unha cunca, bueno, non era unha cunca, era unha tacita de viño branco, empezou a contar. Ai, Atenea, yo, de muy chiquita, me fui a servir a Madrid con 12 años. E dije, con 12 años, pero es una neta. Efectivamente, tú sabes que yo soy de aquí, de las Navas del Marqués. E dije, sí, efectivamente, sei, aquí que sí, aquí estamos. Pues en las Navas veraneaba mucha gente de Madrid. Y entonces necesitaban chavalas y chavales para hacer los servicios de la casa. Y yo empecé a trabajar en una de las casas de un alto cargo militar que outro día estaba contando isto e dime conta de que teño certa teima cos militares, porque ao final acabo caindo os caños no mesmo sitio. A posar dun lado para outro, de súpeto apareceu María la Zapatera, e detrás de María la Zapatera, ele. Ai, mi madre, cando tal verbo. Ele empezouse a chejar con aquel traxe chaqueta que era o mismo, bueno, este era un pouco máis invernal, que xa pasaran uns meses. Ele empezou a camiñar cara a ela, e ela, quieta, estática, sin poder moverse de tanto nerviosismo, e cando chegou máis ou menos a esta altura, este é Tino, eu son Pilar. Que queredes cambio? Preferides así? Gustamos así. Entón, cando chegou máis ou menos a esta altura, chegouse a ela, e plantoulle un bico, como se fora nunha película de Hollywood. Mira, Atenea, eu dixoche que naquele momento, te digo, Atenea, que naquele momento, non te digo o que me pasou. E seguiron, e aquela tarde pasearon Tino, Pilar, a Zapatera e outro dos pontevedreses en cuestión, o do outro, sabedes? Sabemos se se fixo cargo con nós e acompañou naquele proceso. O caso foi que aquel día sí que o toparon. O caso foi que pasearon, e aquela tarde sí que se sinteu de verdad unha señorita madrileña, porque pasearon por Madrid, comeron un chocolate con churros nun bar precioso, dicía ela, nun bar precioso. E ela aquel día, agarrada a Tino,
feliz, unha rapaza de 8 anos, feliz con aquel vestido, con aquel traje chaqueta que levaba el abrigo de, aquel abrigo de paño que levaba ela, con aqueles botóns, eran botóns por todos os lados, era unha maravilla. Ela segueu camiñando con el e veña a pasear por Madrid. Aquel día sí que se sentiu unha señorita madrileña, pero como se fora nun conto. Chegaron a arder da noite e como non collera o metro de volta, había de ser boa. Entón ela achegouse a Tino e dixo: mira Tino, yo me tengo que marchar. E entón Tino, jalán que era, acompañou na parada do metro. Pois ela foi das primeiras en nomearme, ela, como moitas mulleres da súa época, tivo 2 irmáns, bueno, moita xente tuvo máis, antes falamos de 7, hai que tivo 12, pero non me refería a eso. Tivo 2 irmáns, e como moitas mulleres da súa época, tivo un irmán de dereitas e outro de esquerdas. E o irmán de dereitas marchou para Vigo, mira ti, nunca contara isto en Vigo, marchou para Vigo a traballar na Alfageme. Sigue existir? Marchou a traballar na Alfageme, que era unha empacadora de sardiñas. E ele non traballaba nen empacando sardiñas, nin nada disso, sino que traballaba na oficina, como Tino Álvarez Cortizo. E en Vigo non foi sempre, bueno, en Vigo ele perdeu moitas cousas, pero sobre todo perdeu o idioma. Sen embargo, o irmán de esquerdas, que marchou pa lonxe, marchou pa ese sitio que falan cada 2 palabras din iso de checo, marchou pa lonxe, e nunca perdeu o idioma checo. Nunca o perdeu. De feito, miña aboa, Pilar, decía moitas veces checo. Eu non sei se lle pegou ou se que na altura decíase moitos sitios. Decíase, verdade? En Malpica ainda o din, debe ser dos poucos sitios que ainda queda. Eu ainda ás veces, cando me acordo dela, ainda o digo. Pero ao final quixo a palabrado casar, non imaginedes unha boda como o mundo, Daí a un pouco tiñan xa palabrado casar, pediran ali listas, non sei como para que vas casar, pediran ali para ir casar, e daí a 15 días tocaballes ir a hacer aquilo do casamento, unha cousa tranquila, vestidas nin siquiera de blanco, unha comida na casa da súa nai, pouco máis. Pero un par de días antes do seu casamento, como se fose de conto, pasou unha cousa no gravo. Foi un evento fraterno. Correuse a voz entre toda a xente de que chegaba un barco inmenso cheo de marinos mercantes hasta a bateira, que eran ingleses. Un barco grande como o mundo, ingleses a barrer, todos vestidos de blanco. Mi madrina, cando tal, escoitaron hermosas e hermosos todos: ai, mi madre, aí veñen os ingleses, Jesús! Entón veñan todas as rapazas así calarse, mozas grandes, bueno, foi todo o mundo, non foron só hermosas. E veña tras, pum, chegaron ao beirao, foi tal o evento, que hasta lle fixeron unha copla que decía así: cando chegaron a terra os marinos do Topiño, todas elas prepararon as redes para o xeitinho. Nada, foron ali todos, estaban todas as mozas ali a esperar. Ai, María Jesús, que vistes a rapaz? Ai, Jesús de mi vida e de mi corazón. Bueno, estaban ali todas nerviosas, tranquilas, pero nerviosas por dentro. E de súpeto, un barco grande como o mundo. Aí vai un pelo. Un barco grande como o mundo. Nadie seguía ainda na proa, nin popa, nin babor, nin estribo. E de súpeto empezan a aparecer os marinos todos, vestidos de blanco, de pés a cabeza, con aquele sombrerito. E empezan a desfilar pola proa toda. Tras, purrum, tracalastrús, pum, pum. Mira, ian tamén desfilando a tener, separados entre si os mesmos centímetros, que hasta houve quen dixo que ia un tipo por baixo medindo. Díjoche a ti, por favor, con esos ojazos que parecen soles, con esa mirada siempre enamorada, con que miras tú, fixo para acabar. E ata aquí a historia de Pilar Romero Lorenzo. Gracias a quen estou eu hoxe aquí. Moitas gracias.